Para poñer en valor os recursos turísticos de Vilagarcía e dar a coñecer a súa riqueza natural e patrimonial, os alumnos do Obradoiro de Turismo do Labora Xove impulsan Sarmiento pola vila. O protagonista de toda esta iniciativa é o frade Martín Sarmiento, que no 1745, para gañar o seu xubileo, fixo un percorrido pola costa do Salnés, fascinado polas paisaxes e patrimonio de Vilagarcía, como o conxunto histórico-artístico de Vista Alegre ou a igrexa de Santa Eulalia, entre outros, escribeu un diario chamado Viaxe a Galicia, onde relata o seu paso pola comarca. A proposta inclúe unha visita guiada polo centro da cidade que vai transcorrer pola ruta do Pai Sarmiento. Esta ruta leva o nome das Pegadas de Sarmiento e dará comezo no Parque Enrique Valdés, indo despois ao Castro Alobre, onde podedes coñecer o que se atopou nos últimos achádegos, o conxunto de Vista Alegre, onde se contarán lendas e a historia da vila. Tamén, dende ali, relacionaremos Vista Alegre con Santa Eulalia e co mercado que se creou no século XVIII. Ademais, os días de 17 e 24 deste mes van organizar unha mesa turística no mercado da cidade para que os veciños poidan pedir información sobre os recursos turísticos de Vilagarcía. Teñen programada tamén unha actividade de geocaching. Consiste en esconder e atopar tesouros coa axuda do GPS do noso teléfono. É ideal para coñecer a cidade, no que se poden implicar tanto familias como amigos ou só. O completo programa deseñado polos alumnos e para o responsable deste obradoiro unha boa mostra do traballo desenvolto durante toda a acción formativa. El trabajo ha sido, yo creo que muy bueno, ha sido intenso y yo también invito como director del obradoiro a que todo el mundo participe porque además se van a divertir. Neste módulo formativo participaron 8 alumnos que ás súas costas deixan xa 9 meses de intensa aprendizaxe.